Somos como un libro aberto que moitos outros quiseran pechar. Poetas que mataron en vida, as súas poesías non deixan de camiñar. E non lle toques as súas festas religiosas, o que chaman cultura popular. Desfiles militares e oscuras que pisan alfombras de flores que nunca volven serminar. E que saiban que as cousas pódense cambiar, e sentir que somos diferentes.